daquela, a muller libre ten ou seja, provoca algo aí moi brutal, é que eles non che poden atribuir maldade. A muller libre ama, e ama en liberdade, e é bondadosa, porque a bondade é a forma elevada de amor. A muller libre é un ser humano que está en sociedade dunha forma responsable, precisamente amorosa e respetuosa. E desde aí racha co sostén emocional do patriarcado. E ese, quen te vai querer sendo como és? Eu. Porque eu son libre e son amor. E quérome. E respétome. E respeto a túa liberdade, señor, que non se quere responsabilizar nin dos seus actos, que incluso os seus actos libres mos quere atribuir a mí. Porque a veces este discurso de que, ese discurso xeral, porque todas son iguais, porque todas te queren controlar, porque todas se meten no que fas, porque todas, e se ti non o fas, desármaslle o guión. O único guión que eses homes saben seguir. ¿Sí? O de terte aí como a sostén sen responsabilizarse. E daquela eles aí saben moverse moi ben, pero non esta idea de porque eu quero unha muller libre, non queres unha muller libre. Ti queres unha muller con autonomía emocional que ademais sosteña as túas necesidades emocionais sin ti responsabilizarte nin dela nin de ti. É algo así. Queres unha muller libre, pero eres quen, señor patriarcal, de soster unha relación, un vínculo afectivo libre, que respeta a túa liberdade, que te respeta, que che atribúe, ollo aí, eres quen de soster un vínculo emocional que che atribúe a capacidade de ser libre, ¿sí? E de mirar de verdade polo teu benestar emocional. Que che atribúe a capacidade de detectar as túas necesidades afectivas e facer ti porque estean cubertas. A muller que ama en liberdade non exixe, comunica as súas necesidades e atende o que ti comunicas. Daquela, señor patriarcal, se ti non és quen de comunicar as túas necesidades, quizáis estas non se vexan cubertas. Algo así. Cousas que penso sobre ser libres, como a mulleres, especialmente, como a homes tamén, non? É dicir, colle este discurso, señor home, e pensa en ti. Pensa se ti te viches nesas, se ti te viches nunha relación na que eras libre e ti soubeches que facer ca túa liberdade. Se foches quen de responsabilizarte diso, exercer esa liberdade, respectala, a túa liberdade. Xa non a da muller libre, porque a muller libre, desde o autorrespecto, xa non precisa que ti respetes a súa liberdade, precisa que a respetes como a ser humano.
E logo ti ao mellor fixeches merda. E non a respectaches como a ser humano. Pero a liberdade cando a exerces é infranqueable. Sí? É dicir, nadie pode transgredir realmente a túa liberdade cando ti estás exercendo. Pódenche faltar ao respeto. Pero ti vas seguir exercendo a túa liberdade. Vas dicir, pois aquí non era. Aquí xa está. E pois isto. Ou marchas, ou este comportamento arquetípico evitativo deles, agora marcha, agora ven, agora dame, agora non me dá. Mira, a mí o que me está dando non me val para nada, non me fai proveito, non me dá estabilidade. A miña estabilidade emocional depende de min. E depende dos vínculos. E daquela, pois eu a mellor non acepto este vínculo que non me dá a min estabilidade, porque me require moito cuidado. E a veces estas relacións arquetípicas e tradicionais e patriarcais, cando ti és moi libre, estás exercendo a túa liberdade, son unha lousa. E ti, todos temos momentos, non? E ti podes darte conta pois, que o teu compañeiro está nun mal momento e ti tes que tirar, pero hai un punto onde tamén dis, eu non podo tirar de todo isto. Eu non teño un vínculo afectivo, eu non teño un matrimonio, unha parella, ou que sexa, para ter unha carga na miña vida, porque eu son unha muller libre. E a min ese vínculo ten que sumar a miña liberdade. Se me pesa, se é unha lousa, se teño que estar marcando todo isto que dixo de mira que nos toca vernos, mira que debías que, mira que é o día da festa da miña casa e tes que vir, pero ti non queres vir, pero isto non suma a túa liberdade. Porque require que ti esteas sempre tirando del, para crear un patrón supostamente válido emocionalmente, que cubra as túas necesidades afectivas, pero que non as cubre realmente. Non? Que eres ti loitando porque outra persoa cubra as túas necesidades afectivas. Iso é moi cansado. Soster a estrutura emocional do patriarcado é moi cansado. Porque eu non quero coidar todo e non quero coidar a todos. Eu quero coidar desde o amor, pero eu tamén quero ser coidada. Eu tamén quero poder permitirme caer, poder permitirme, pois ao mellor en épocas que estou moi cansada, que teño problemas, que outra persoa tire e me marque un pouco aí, non? Nas relacións así con tipos que ao mellor diste que teño unha temporada destas que estou, non sei o que quero, non sei que facer. Eu quero que o tipo en cuestión diga, pero sei no eu. Porque eu quero-te, a min importasme, eu sei quen ti és, e sei que estás pasando unha mala época, e mira, vou eu poñerme ao mando do sostén emocional desta relación e vouche dicir que o domingo ímonos erguer e imos ir a Feira a Padrón, que eu sei que a ti gusta chira a Feira a Padrón, e imos comer ali nun sitio que eu sei, porque sí, porque me poño ao mando das necesidades afectivas que ti tes e do sostén desta relación, e logo ponse o outro, porque isto é a vida mesma. Pero non é igualdade. E non hai... O problema é que as mulleres, nas relacións heterosexuais, sempre estamos en desigualdade. E o problema xa non é no superficial, en se ganas máis, ganas menos,
é que, no fondo, no que realmente importa nunha relación afectiva, que é, pois eso, o afecto, tamén entramos en desigualdade. Entramos con outras responsabilidades. Eu non quero. Eu non quero. Eu non quero, de par de min, un señor o que hai que marcarlle todo. E que, ademais, isto corresponda co guión que a él lle deron. A min deron un guión patriarcal, e él deron outro. Eu teño que seguir este, e él, que tamén o ten, pero desde o outro lado, ten que ver que isto encaixa. Non, de ninguna maneira. Eu quero ser libre. E quero un compañeiro libre. Eu quero un compañeiro que sexa libre. Daquela, en certo modo, os homes son máis inmaduros emocionalmente, por iso reproducen o arquetipo evitativo, porque non se lles exixe esa madurez. Porque o guión xa nos dixo que iso é responsabilidade nosa. Non quero. Non quero. Eu que me desborren desta cousa de soster un sistema emocional patriarcal, onde estou en desvantaxe, pero sempre con máis carga, non? Quero ser libre. Non te vou controlar, non che vou dicir o que tens que facer. Pois é moi cansado. Fai o que queiras. E según o que ti fajas, xa eu decidirei que fago. As mulleres libres. Pois pregúntate, señor, se ti estás preparado para situarte de par dunha muller libre. Que non che vai facer mal ningún. A muller libre non fai un mal que se poida nomear como, precisamente, o mal que fai a veces é devolver esa imaxe, non? Que falo moitas veces, ser o teu espello, pero non é un mal que ti poidas nomear, porque non é arquetípicamente non é unha mala das que están no reparto da película patriarcal que está establecida. A min hai tempo alguén me empezou a chamar outsider. Usaba esta tal. E penso eu, que de que forma tan superficial mo chamaba? Ou seja, eu creo que esta persoa cría que eu pois era esa persoa superficial que vai de muller libre, pero non é. Pero eu si son unha muller libre. Son un perigo. Son un perigo social. Son un perigo para o patriarcado. Eu non lle fago mal ningún. Porque digo sempre, xa está. Eu xa vou, xa veño, xa fago soa. Dame igual. Sabes isto cando vas soa e precisas, cando é soa, refírese, vas sin un home que te coide, esta mentira de que os precisamos para que nos coiden. Pero logo ti tes un traballo que entras de madrugada, sí? E ti podes sair de madrugada, colle o coche, e vas ao teu traballo, e iso está correcto. Ninguén che vai dicir, como ibas ti só ás 5 da mañá? Estou indo eu ás 5:30 da mañá, saio da casa. Porque ti non viñas dun bar de copas, nin de nada así. Daquela, xa está. Dixo, pois mira, que eu si podo ir traballar. Eu que viaxei moito por traballo, non? Si podo viaxar por traballo soa, que pasa? Que os malos non me van facer mal porque saben que vou traballar. Pero se veño de tomarlle uns gin tonics, que? Daquela sí. Os malos saben cando me ven de lonxe, saben de onde eu veño. Eu digo moitas veces, cando saes
cunha crianza de madrugada a urxencias, cunha persoa vella, non? Que saes porque lle pasou algo, sempre sai unha muller e parece que ninguén ten medo que lle pase nada, sexa a hora que sexa. Non? Ainda que vai aló, pois onde vivo o vello, nunha aldea, por unha carretera de Nuestro Señor, e todo o mundo está tranquilo. Porque ao fin vai facer o que ten que facer. Pero se vives nunha aldea e foches de concerto e de parranda por aí, e despois volves, como se te ocurre que che pode pasar algo? Pensemos. Non, vou facer como o cura, oremos, pois eu vou dicir pensemos. Pensemos na incoherencia que hai aí.